O BNG é moi crítico coas contas da Xunta pro ano que ven. Insisten en que os 12 millóns que aparecen no borrador dos orzamentos para proxectos específicos son moi escasos, polo que presentaron hoxe unha batería de emendas a esas contas centradas na comarca. Superan os 38 millóns de euros. Destacan as propostas en materia sanitaria con partidas específicas para os novos centros de saúde de Vilagarcía, O Grove e Meis. Hai anuncios, pero nos orzamentos deste ano 2024 non había unha partida específica. O BNG presenta unha partida de 2 millóns de euros para que se inicien as obras en este ano, no ano 2024, 1 millón para o de Meis, que tampouco está nos orzamentos da Xunta, tamén melloras para outros centros de saúde ou o segundo técnico para a ambulancia medicalizada. Destaca tamén o bloque numerosas eivas nos centros de ensino da comarca reclamando a reforma de media dúcia de colexios e institutos, así como a construción do ximnasio do IES Monte da Vila do Grove. Presentamos emendas para que se actúe no colexio da Torre na Illa, no de Santo Tomé de Cambados, na maioría dos de Cambados para cuestións que nos preocupan moito, como é a contaminación polo amianto que hai nos teitos e outras cuestións que é necesario actuar, no IES o Carril, na Florida de Sanxenxo, Rosalía de Castro do Grove ou a construción dun ximnasio no Monte da Vila. En materia social, salienta a emenda do BNG a prol da compra do Pazo de Montesacro en Cambados para convertelo nunha residencia pública. Creemos que hai unha oportunidade de que o asilo de Cambados este en venda, un asilo que ten 70 prazas para residencias de maiores activas e, polo tanto, creemos que isto ten que ser unha oportunidade para dotar a comarca do Salnés dunha residencia pública. Tamén entenden no BNG que o goberno galego esqueceuse de atender as necesidades do sector do mar. As emendas neste ámbito roldan os 16 millóns de euros, salientando a recuperación do paseo do Cantiño na illa ou o novo porto do Corgo. Vemos como cada ano baixa aínda o orzamento e a diferencia entre o orzamento do ano 2009 e 2024 é que é a mitad do orzamento. E ademais logo hai unha cuestión que deixa unha parte importantísima sen executar. Completan as emendas do BNG propostas como a demolición do Encoro da Baxe, un convenio para a restauración do Pazo de Torrado en Cambados ou a creación do cuarto xulgado de Vilagarcía.